Estamos aquí co alcalde da Godiña, con Néstor, apoiando unha reivindicación que fan do Concello, sobre todo de toda a comarca, e máis alá da comarca, tamén no norte de Portugal, e incluso do centro do Bierzo, e demais, para que se restituyan e non se leve a cabo a supresión das frecuencias que actualmente están no tren de alta velocidade. Estamos falando de que se suprimen a primeira hora da mañá e a última hora da tarde de regreso de Ourense a Madrid parando na Godiña, e que creemos que é totalmente necesario para dar servicio a toda a comarca. Por eso faceremos todas as iniciativas políticas ante os organismos tanto de Renfe como do Goberno do Estado para que se restituyan e non se leven a cabo estas supresiones. É unha auténtica aberración, non ten sentido ningún. Cando nos aquí a Madrid, salía de aquí ás 8:30 da mañá, chegábamos a Madrid, estacionábamos e íamos volver. Agora privannos de isto. Tamén nos van a privar de ir os centros para Ourense, os funcionarios que irán a traballar. Bueno, isto é un sinsentido, non ten xeito.